Dende o Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova queren aportar o seu grande area para axudar na loita contra o coronavirus. Por elo, o persoal técnico da formación en novas tecnoloxías pon en práctica unha iniciativa para a creación de equipos de protección individual. Nós aquí o que estamos facendo é imprimir viseiras para poder usar de protectores de pantallas para medicina, para seguridade. A iniciativa realmente a nivel España, vale, ainda que aquí en Galicia hai un grupo concreto de makers que están coordinando todo isto de entrega de viseiras, a que necesitas viseiras, como se fan, os diseños. Coas 9 impresoras do centro pódense crear entre 16 e 20 viseiras. Os equipos de protección irán destinados aos equipos de emerxencia da vila e aos establecementos que traballen de cara ao público. Vamos dar cabida, así como vayamos facendo dentro do Concello, vamos a repartilas sobre todo nos profesionais, ao principio nos profesionais que máis contacto están ca xente e despois, bueno, pues toda a xente que non lo pida, vamos a facelas todos os días para todos os que nos sean necesarios. Primeiro vamos a repartir na Policía Local, Protección Civil e depois nos establecementos de aquí do Concello de Vilanova que teñen máis os seus empleados de atención ao público. Para facer estes equipos son necesarios materiais como o acetato, as gomas elásticas ou o filamento. O Concello de Vilanova encárgase de sufragar os gastos destes produtos. Bueno, pues vamos, o que nestes momentos o que temos todos é que aportar. Temos que aportar nesta situación que temos de emerxencia, temos que aportar noso grande área. En Natalia, gracias aquí pues, a empresa que desinteresadamente vai a facer, que está facendo os cursos 3D durante todo o ano neste centro de desenvolvemento local, pues nada, o que temos que ser solidarios, axudar a xente neste momento de crisis que estamos vivindo. Varias empresas que colaboran co centro vilanovés xa se puxeron en contacto coa xerencia para axudar coa doazón de materiais. Dende as instalacións continuarán creando os equipos de protección durante o resto da corentena.